Moi boa noite a todos e a todas. Ben, non sei se sabedes que unha das grandes ventaxes que ten o galego é a galega, e a galega. Ben, sí, o galego e a galega. Unha das grandes ventaxes que temos os galegos e as galegas é esa capacidade intrínseca que temos de contestar a unha pregunta con outra pregunta. Sí, sí, sí. É certo que por aí adiante moitas veces din que esta é unha das nosas características, digamos que é máis ben un defecto. Sin embargo, imos demostrarvos que non é tal. Co seguinte exemplo, vexamos o que acontece nunha rúa galega calquera cando se atopan un galego e unha galega. O seu can morde. O meu, por qué? Ben, parecerálles de mala educación, mas non o é. É precisamente por educación. Para dar a resposta axeitada non a pregunta, non que sería doado, senón as necesidades globais de quen pregunta. Cando nunha situación normal un galego ou unha galega non contesta unha pregunta con outra pregunta, créanse situacións de moito risco. Vexamos a continuación unha escalofriante historia para o cal vou necesitar da vosa colaboración. No, sí, caso. Fideo, sí. Ti vas facer de turista madrileño. Eu? Sí, pues sí, veña, fai de turista madrileño. Pero son de... Ponte al trezo. Ti, brava, sí. Vas facer un personaxe que te vai resultar moito máis doado, porque é un personaxe que xa levas ti no teu ADN 100% galego. Vas facer de muller galega. Ah, ben, bárbaro, ben. Para a total comprensión desta escena hai un terceiro elemento, que en concreto é un can. Un can de tamaño normal, un can de raza normal, un can de actitude normal. En definitiva, para entendernos, un can. Ese personaxe volo interpretar eu. Ben, volvemos en situación. ¡Wow! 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 Ben. A la peña. ¡Acción! Bueno, que buena noche se ha quedado, ¿verdad? Oiga, su perro muerde. O meu non. Que tal, bonito, que tal, que tal. ¡Ah! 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 Oiga, pero non me ha dicho que su perro non mordía. É que meu can non morde, pero este non é meu can, que o can do meu irmán. Se... Efectivamente, se a preguntada preguntase ao preguntante, a pregunta da preguntada ao preguntante garantiría a integridade física do preguntante, e o que é aínda máis importante, aforraría o can unha situación de estrés innecesario. Como vedes, contestando unha pregunta con outra pregunta, todos son ventaxes. Bueno, e isto nada máis que un pouco, un pedazo, un anaco, un recanto de toda unha obra catodura. 75 minutos, que estrenades canto. No, no, está... Xa estreamos. Onde se pode ver, quero decir, onde se pode ver mañá o pasado, o que día. Pois, por exemplo, xa, mesmamente, para a semana que ven, o 30 en Redondela. Todo para Redondela, eh? E o 31 cambiamos de comarca e vamos para a Rúa de Valdeorras. Moi ben, perfecto. E o 5 de agosto, si, o 5 de febreiro, Arteixo. Como vos chamades para que a xente vos identifica rápida? Falarse en Cancelas. Como? Falarse en Cancelas. Home, como non. Nos mellores teatros. Falarse en Cancelas. E no resto tamén. E no resto tamén. En calquera tipo de garito. Rápidamente os poden ver o primeiro en Redondela, non? En Redondela o sábado 30. Sábado 30, a partir de ahí será mundial. Bueno, gracias por estar esta noche. A vos. A vos.